Benvidos a Filopodcast, un podcast no que abordamos as preguntas teóricas de historia da filosofía para a BAU. Hoxe, Nietzsche, vitalismo, nihilismo e transvaloración. Nesta pregunta, imos a desenvolver o pensamento de Nietzsche centrándonos na súa crítica á cultura occidental e abordando conceptos clave como os que acabamos de sinalar, sobre todo o nihilismo, o vitalismo e a transvaloración dos valores. Friedrich Nietzsche naceu en 1847 e morreu en 1900. É un filósofo contemporáneo alemán do século XIX que naceu en Röcken e que viviu o auxe de Prusia e a instauración do Segundo Imperio Alemán, instaurado polo Kaiser Guillermo II e o chanceler Bismarck no 1871, cando el tiña 24 anos. Unha época marcada polo auxe dos imperios europeos en a que Alemanha se situará como unha das grandes potencias industriais desta época. En canto á súa vida, Nietzsche cursou estudos de filoloxía clásica, estudando sobre todo aos autores clásicos gregos como Homero, Esquilo, Heráclito ou Platón, é dicir, da filosofía, pero tamén os propios poetas clásicos gregos. E a súa primeira obra trata precisamente sobre o nacemento da traxedia, elaborada en 1872, na que xa se ve a base do seu pensamento e da súa crítica á cultura occidental, xa que para el todo o malo comezou con Sócrates e Platón. Despois falará do erro de Sócrates ou do erro de Platón, os cales teñen que ver con antepor a razón á vida. Esta concepción verase reflectida con cada vez máis crudeza nas súas obras máis importantes, como A Gaia Ciencia, de 1882, Así falou Zaratustra, de 1883, ou O Crepúsculo dos ídolos, de 1887, nas que tamén afonda na súa crítica á ciencia, á religión e á moral da súa época, e posteriormente xa teremos os seus escritos póstumos dos últimos anos nos que precisamente está reflexionando en torno ao nihilismo, como veremos máis tarde. Nietzsche finalmente morre en 1900, tras anos moi enfermo prácticamente toda a década dos anos 90. Para entender o seu pensamento vitalista debemos situar a súa base no romanticismo alemán, o cal xurdiu como unha crítica ao racionalismo e os seus derivados como idealismo, incluído o propio idealismo trascendental kantiano, mas tamén ao positivismo, que implicaba crer que a ciencia técnica o poden todo é unha doutrina con moito peso no século XIX contra o que, como digo, o propio Nietzsche se vai a opoñer. Como decimos, tanto racionalismo como positivismo, e que tiña que ver esta crítica cunha posta en valor dos sentimentos e das emocións, incluso levando a defensa dun certo irracionalismo. Nestas coordenadas filosóficas en as que se atopa, como decimos, o propio movemento romanticista e que influenciará primeiro a Schopenhauer e despois o propio Nietzsche a través del. Schopenhauer cría que o núcleo fundamental do real, da realidade, non é racional, como pensaban, por exemplo, autores como Marx ou antes, sobre todo, Hegel, que decía que o real era racional. E a cuestión é que Schopenhauer pensaba que eso non era así, sino que o real, o seu núcleo fundamental, se atopa nunha forza primixenia e irracional a cal el identificaba coa vontade. No caso concreto dos seres humanos, a vontade non só se manifesta como unha aspiración a continuar vivindo, sino que tamén se presenta en forma de desexos concretos, que continuamente tratamos de alcanzar, pero que nunca nos satisfán completamente. Isto leva-o a defender que a única solución posible é a vía ascética. Estamos falando de Schopenhauer. El defende esta vía que consiste, en reprimir os nosos desexos. Pola contra, Nietzsche comparte a mesma visión da natureza humana, pero fronte a esta solución ou opción da represión, da vía ascética, el vai optar pola solución contraria, ao considerar que debemos darlle renda solta a eses impulsos e desexos. En resumo, o que el chamará dicir sí a vida e asumir uns valores vitalistas. Tamén veremos que isto ten que ver ca vontade de poder como vontade de vivir.
Por outro lado, como sinalamos antes, o seu pensamento vitalista e a súa crítica á cultura occidental parten da súa admiración dos autores clásicos como Homero no campo literario, en especial por persoaxes que amosaban eses valores vitalistas como era o caso de Aquiles, e por outro lado de Heráclito no campo filosófico, cunha visión da realidade como puro cambio. Recordade que ele dicía que non podíamos bañarnos 2 veces no mismo río porque xa non era o mesmo, digamos que a realidade era puro cambio, e Nietzsche comparte esa visión dinámica e dialéctica da realidade como puro cambio. E por outra parte, tamén vemos en Nietzsche unha crítica feroz, como xa sinalei antes, a Sócrates ou Platón, por antepoñer a razón á vida. Digamos que son os autores que usa como modelo do que non hai que facer, digamos, o seu antimodelo. En concreto, como decía antes, na súa obra A orixe da traxedia, Nietzsche explica que a traxedia antiga grega era o cumio da arte porque recollía os dous elementos contrarios que para el compoñen ou compoñían a vida, que son o apolíneo, que ten que ver coa razón, a luz, a rectitude, e por outro lado o dionisíaco, que ten que ver cas paixóns, a escuridade e o descontrol. A cuestión é que estes dous deuses gregos, Apolo e Dioniso, reflexan como esas dúas partes da natureza humana, a parte máis recta e a parte máis descontrolada, a parte máis clara e luminosa e a parte máis escura e apaixonada. E a cuestión é que na traxedia se vían reflexados ambos aspectos. En concreto, ele explicaba que na traxedia antiga o apolíneo se representaba cos personaxes e os seus diálogos, e o dionisíaco co coro, que era un túmulo de voces que expresaban as emocións a través de gritos caóticos. E a cuestión é que, segundo Nietzsche, a traxedia grega cambiou por culpa de Sócrates e Platón, e en xeral destes filósofos que antepoñían a razón á vida, xa que tras estes filósofos eliminouse o coro, esta masa de voces, e con ela pois este elemento dionisíaco, quedando só o elemento apolíneo, a pura racionalidade expresada pois nos monólogos ou diálogos destes protagonistas, destes personaxes que a través da súa voz expresaban todo unha serie de ideas, a través dunha serie de razóns, e onde había unha certa identidade do protagonista e dos personaxes secundarios. Cabe dicir que na súa propia época Nietzsche veu o reflexo da traxedia grega antiga de Esquilo en óperas como as de Wagner, con obras como A cabalgata das Valquirias. Mais co tempo, Nietzsche considerou que Wagner se foi tamén apartando deste modelo ao ir cada vez achegándose máis a obras inspiradas no cristianismo, o que fixo que acabara indo cara a un lado máis apolíneo de novo e relegando de novo esta parte máis dionisíaca que Nietzsche vai a poñer tanto en valor, porque a cuestión é que, según Nietzsche, non é que só haxa que poñer en valor o dionisíaco, pero a cuestión é que como levamos máis de 2000 anos donde esa parte quedou tapada e reprimida, pois é na que el máis se centrou, e nas súas obras posteriores, digamos que é donde se vai a centrar máis e poñer máis o acento, esta parte dionisíaca que quedou durante tanto tempo situada como o mal en si mesmo, como por exemplo facía o propio Platón cando, describindo a tripartición da alma, vinculaba os apetitos, estas concupiscencias, con esa parte mala da alma que era a alma apetitiva ou concupiscible, algo que despois se reflexa na propia religión, nos pecados, como falaremos. De maneira que, acorde co pensamento vitalista de Nietzsche, os modelos a seguir debían ser os de aqueles capaces de experimentar unha vida plena e intensa, que se levantaron contra as adversidades e destacaron pola súa vigorosidade, forza, beleza e paixón, como personaxes míticos como o propio Aquiles, do que antes falábamos, ou personaxes ou figuras históricas, como poidan ser César Borgia, Alejandro Magno ou Napoleón. Todos eles tiveron unha vida intensa e plena, chea de desafíos e de emocións, completamente afastada de todo o que fose mediocre ou vulgar, porque o resto da sociedade non estaba disposto a aceptar a súa peculiar forma de vivir, pero eles loitaron por impoñerse. De feito, segundo Nietzsche, a maior parte da xente non se atreve a comprometerse coa enerxía e coa entrega que fan falta para afirmar plenamente o valor da vida humana.
Aquí podemos ver un certo nexo con Kant e os seus apereados, o seu atreverse a pensar por un mesmo, solo que aplicado nun campo, como decimos, moito máis individualista e basicamente moito máis vinculado pois aos valores vitais e a un certo irracionalismo, como despois veremos. Pero esa idea da autonomía, de valerse por un mesmo, de levantarse e que non che importe, por decir tanto, o que pensen os demais, nin someterte aos demais, é unha idea que podemos ver reflexada tamén no propio Nietzsche. Esta proposta vitalista implica, polo tanto, unha crítica feroz a toda forma de pensamento, filosofía, moral ou cultura que antepoña calquera outra cousa, a razón, o espírito, etc., fronte á vida. É a base, polo tanto, da súa crítica a toda a tradición cultural de Occidente. Para comprender a postura de Nietzsche convén distinguir os distintos ámbitos aos que se dirixeron as súas críticas. En primeiro lugar, rexeita o modo en que a tradición europea interpretou o coñecemento. Esta crítica á gnoseoloxía está íntimamente unida tamén ao ataque que el acomete contra a metafísica occidental, forma de pensamento descarriado que leva séculos percorrendo camiños equivocados. En concreto, dende Platón e Sócrates, como veremos, e despois falaremos de como esta división entre o mundo sensible e o mundo das ideas que ven de Platón, pois despois se estende ao ámbito da religión, que a división entre o terrenal e o celestial, e digamos que Nietzsche vai a ir, polo tanto, da gnoseoloxía e metafísica a religión e teoloxía para acabar centrando a súa crítica na moral, que realmente é o que a él máis lle interesa, pero debe acometer esta crítica, digamos, dende os seus cimentos. Pero a cuestión é que Nietzsche vai a denunciar con dureza a moral que prevaleceu en Occidente precisamente por considerala gravemente perxudicial para o ser humano polo modo en que condenou e rexeitou a vida e tivo que ver con esa represión dos impulsos e dos instintos vitais. Moi ben, pois para abordar esta gran crítica, como decimos, hai que ir paso a paso e comezar pola crítica ao propio plano metafísico e gnoseolóxico, é dicir, o plano da ontoloxía, da visión da realidade e do coñecemento. E según Nietzsche, o erro comeza, eso en parte con Sócrates, pero se plasma sobre todo nas obras de Platón, coa súa distinción ontolóxica e gnoseolóxica entre o mundo sensible, aquel no que vivimos e captamos polos sentidos, con respecto do mundo intelixible ou das ideas, aquel no que se atopan as esencias das cousas e que coñecemos a través da razón. Esta división levou a situar a vida humana nun mundo aparente e, polo tanto, falso, no que nos movemos na mera opinión doxa e alonxalo, polo tanto, do mundo intelixible, o que só pode chegar a nosa alma e que sería a verdadeira realidade. Isto, como decimos, implica un desprezo total da vida humana. E a cuestión é que tamén implicaba un desprezo do coñecemento sensible que captamos a través da nosa vida ao pensar que hai unha verdadeira realidade e, polo tanto, un verdadeiro coñecemento que sería a episteme, o coñecemento racional, pois digamos que non tería que ver co coñecemento a partir da experiencia. E a cuestión é que, según Nietzsche, esta distinción parte do medo humano ante un mundo diverso, complexo, cambiante e caótico, do que xa falaba Heráclito, o cal pois temos esta necesidade psicolóxica de darlle orde, unidade e sentido, dicíndonos a nos mesmos que podemos conocer esas esencias das cousas, as cales estarían fixas en algún sitio, en algún lugar, como era, sobre todo no caso de Platón, pois ese mundo das ideas. Nietzsche di que esa forma de entender a realidade que nace con Sócrates e Platón trasladouse a toda a filosofía posterior, no pensamento cristiá, coa división, como decía antes, entre o mundo terrenal e celestial, no pensamento kantiano coa distinción entre o fenoménico e o nouménico, e incluso co positivismo e coa crenza de que coa ciencia tamén poderíamos reducir a realidade a leis e conceptos científicos. Para Nietzsche, como decía antes, o único que existe é este mundo sensible, o cal é múltiple e cambiante, tal e como afirmaba, como decía antes, Heráclito na súa filosofía do devir. Isto é o que se reflexa na súa cita, abro cita, chegados a este punto, compre admitir a realidade do devir como a única realidade, pecho cita. Non é a razón, senón a intuición a que nos permite comprender
e percibir de forma directa esta realidade sensible formada polos individuos particulares e concretos en continua transformación. Os conceptos racionais foron inventados precisamente para tratar de conter, de alguma maneira, esta vertixe que nos produce esa imparable e continuo cambio do que vinimos falando. E máis, a arte e a música ofrecen maneiras moito máis directas, intuitivas e adecuadas para describir a auténtica realidade que, como decimos, a propia filosofía tradicional. Isto tradúcese na súa teoría do coñecemento perspectivista, xa que para el non existe ningunha verdade única porque a verdade é só un ponto de vista sobre a realidade. Esta crítica, por decir así, a estes conceptos máis puramente racionais vai a ter unha gran influencia, como veremos despois en Ortega y Gasset, pero tamén incluso na propia María Zambrano, que precisamente tamén reivindica a poesía e a razón poética como unha forma de amosar a verdadeira natureza das cousas indo máis alá do que podemos reducir a puramente concepto. Por outra banda, en canto á crítica á religión e á moral occidental dominante na súa época, como dicimos, é un ataque moi relacionado coa súa crítica á metafísica occidental. A división, no seu caso, entre o mundo terrenal no que vivimos e que só é unha realidade transitoria e secundaria e no mundo celestial no que vive Deus, a auténtica realidade a que chegamos se nos portamos ben, pois parte da división platónica e implica unha desvalorización da vida humana, ao ver esta vida como un mero peaxe que temos que pagar para poder subir ao ceo. Ademais, Nietzsche consideraba que a moral cristiá actual, contraria á vida, non xurdira de forma espontánea, nin se impuxera de forma espontánea. El desenvolveu un método genealóxico e douse de conta de que a moral cristiá fora unha inversión da antiga moral agonal grega que se atopaba nos poemas homéricos. Mentres na Ilíada o ben se vinculaba á forza, á beleza e á astucia, con personaxes como Aquiles ou Ulises, o mal era todo o contrario, a debilidade, a fealdade e a cobardía. Pola contra, os cristiáns deranlle a volta a esta moral, impoñendo unha moral de escravos, onde o malo pasou a ser bo e o bo pasou a ser o malo. Así, os cristiáns din que os débiles, os pobres, os enfermos, etc., serán os que heredarán a terra, e pola contra as persoas orgullosas e vigorosas, ao consideralas pecadoras por moverse pola ira e pola soberbia ou outros impulsos, pois son contrariamente perseguidas ou vistas como as malas da historia. E esta inversión dos valores xa comezara con Sócrates e Platón moito antes de desenvolverse o propio cristianismo, os cales defenderon unha moral ascética e antepuxeron as virtudes intelectuais, como era a prudencia, a moderación ou a intelixencia, por encima das virtudes heroicas, das virtudes vinculadas a esa moral agonal. Motivo polo que Nietzsche os consideraba os culpables de todo mal, porque son os que comezaron todo este erro do que el ven falando, de antepoñer a razón ou outras cuestións fronte á vida. Polo tanto, Nietzsche pensaba que inverter esta moral era posible, xa que vía como se estaba resquebraxando todo o edificio da metafísica occidental e da religión cristiá. Cada vez había máis ateos e descreídos, e de aí a súa frase, abro comiñas, o que sucedeu é que Deus morreu porque os seres humanos o matamos. Pecho comiñas. Esta morte de Deus ten importantes consecuencias, englobándose todo baixo o nome ou a etiqueta do nihilismo, o cal ten tanto que ver, por un lado, unha certa dimensión negativa de confusión, de desorientación, de perda de sentido da vida, ao xa non crer nun Deus, que era o que lle daba sentido e orden a todo o que existe, pero por outro lado tamén hai unha vertente positiva e activa que ten que ver con que desfacernos de todo este peso, de toda esta carga, nos permite comezar unha nova etapa na que creemos novos valores morais. O que Nietzsche chama transvaloración. A transvaloración dos valores ten que ver con crear unha nova moral donde antepoñamos a vida. De aí precisamente a súa cita, abro comiñas, a derradeira forma de nihilismo, a cal se cifra na falta de fe nun mundo metafísico.
pecho comillas, que fai referencia, como decíamos, a ese nihilismo como negación da crenza en mundos máis alá e por encima da nosa vida real. E só cando deixamos de pensar que hai outro mundo mellor que este, pois podemos valorar este mundo e valorar esta vida e abrazar a nosa vida con todo o que ten, con todo o bo e todo o malo, pero entendendo que esta é a única que hai e que debemos vivir a nosa vida, pois eso, apreciando a propia vida. E a cuestión é que el mesmo, pois como estamos vendo, considera que isto é o que debemos facer. Cando Nietzsche fala do superhome ou fala de outros conceptos como a vontade de poder, está falando desto, de abrazar a propia vida. Por eso hai que dicir que cando fala de vontade de poder, fala de vontade de vivir, equivale ao desexo de incrementar a plenitude vital para vivir dunha maneira máis auténtica e intensa, sin arrepentirte de nada. Seguindo esta transvaloración dos valores que propón Nietzsche, todo aquilo que aumente e intensifique a vontade de poder será bo, mentres que todo o que obstaculice ou dificulte o seu desenvolvemento será malo. É dicir, a represión é mala e darlle gusto ao corpo é bo. A nosa vida merece a pena e merecería a pena se nela nos atrevésemos a afirmar a vontade de poder e a vivir plena e intensamente. E isto implica tamén, como decía antes, querer todo o que nela se dá, todo o bo e todo o malo, todo o doloroso, trágico e absurdo tamén que ten a vida. Esta idea vincúlase ao amor fati, entendido como amor ao destino, que non é que haxa un destino xa prefixado, senón simplemente abrazar a vida con todo o que veña. É dicir sí á vida aceptando tanto os seus elementos luminosos, o que podíamos chamar antes apolíneos, como, por outro lado, tamén os dolorosos, o que podíamos chamar un pouco máis os dionisíacos, máis caóticos. É dicir, tanto o lado alegre ou positivo da vida como o seu lado máis trágico. Nietzsche tamén expresa esta idea co chamado eterno retorno. O eterno retorno non é outra cousa que a formulación de unha pregunta que nos fará reflexionar sobre se realmente estamos a vivir ou non a nosa vida ou se simplemente nos deixamos arrastrar por ela. E aquí ven a última das citas de Nietzsche, que comezaba dicindo: esta vida terá la que vivir unha e outra vez e innumerables veces máis, e todo na mesma orde de sucesión. Como digo, pecho cita, aquí basicamente se expresa a idea do eterno retorno, que aparte de poder entendelo desde unha visión máis cíclica do tempo, máis como facían os propios antigos, os que lle gustaba tanto estudar a Nietzsche, ten que ver sobre todo pois con unha certa proba, un certo experimento mental de poñerte a pensar sobre a túa propia vida e sobre si todo o que estás facendo pois leva a cara a algún lado, si é algo que realmente decidiches ti facer ou si simplemente te estás deixando levar e basicamente non estás vivindo realmente a túa vida. Segundo Nietzsche, a maioría, pois, ante esta proposta non querería aceptar, xa que viven a súa vida chea de arrepentimentos e sin atreverse a facer o que realmente lle gustaría polos que dirán e simplemente por seguir, pois eso, o que marca o cura ou o que marca o profesor ou o que nos din os nosos pais. Basicamente, o que nos di en xeral a sociedade. Só aquela minoría selecta de persoas que din sí á vida e que viven sin arrepentirse de nada, pois dirían que sí. E para rematar, pois sinalar que estas personas, este pequeno grupo de personas que dirían que sí, que soportarían a vertixe do abismo que supón querer vivir unha e outra vez a nosa vida, é o que Nietzsche chama superhome ou Übermensch, e que son basicamente pois como un novo tipo de personas que abrazan a vontade de poder, que afirman a súa vida e que van máis alá pois desta cuestión. Según Nietzsche, realmente actualmente aínda non habería ese tipo de personas, estaríamos como no momento onde se pon as bases de poder dar ese paso. En concreto, na súa obra Así falou Zaratrusta, explicaba como isto cunha metáfora, falando de 3 transformacións polas que tería que atravesar o home. A primeira, representada polo camelo, e que representaba o ti debes e o espírito humano doblegado aos valores contrarios á vida, pois é o propio do cristiá. A segunda transformación é a do león, o cal representa o eu quero, as persoas que xa se levantan, sácanse ese peso de encima, pero que siguen movéndose polo marco
do cristianismo e basicamente, por exemplo, alguén que vai contra o que di o cristianismo solo porque é o que di o cristianismo, pois basicamente siguen no mismo marco mental, os que quedan nun certo nihilismo negativo e demais. Solo aquel que dá outro paso máis, o que a Nietzsche representa polo bebé ou polo neno pequeno como símbolo de inocencia que di sí á vida e que basicamente xa non se move por un marco moral cristiá, pois estaremos ante o superhome. E como decimos, según Nietzsche, na súa época aínda estaba por chegar este superhome, esa persona que xa non fora cristiá ou anticristiá, sino que superara, por decir así, eses marcos conceptuais morais do cristianismo e que rompera basicamente con esa concepción. En conclusión, para rematar, Nietzsche, como estamos vendo, foi un filósofo fundamental pola súa crítica a toda a filosofía previa, dando inicio á parte máis crítica e original da filosofía contemporánea, xa que sobre as bases do seu nihilismo se dirixen correntes posteriores, como o existencialismo ou o pensamento posmoderno. Incluso o propio xiro lingüístico ten bastante que ver ca súa crítica á linguaxe e os conceptos como metáforas. Co cal, como estamos vendo, boa parte da filosofía máis actual ten un orixe moi grande e moi marcado na figura de Nietzsche. Ademais, a súa invitación a abrazar a vida sin arrepentimentos segue sendo de gran relevancia e moi estimulante a día de hoxe.